Hola, boa tarde, benvidos todos e todas a este acto de hoxe. Únicamente, supoño que habrá moita xente que veo os días por aquí, veo decorado cambiado, que non inaugura a exposición inaugura Sobertes, a 8:30 de Vicente Prego, pero como tiñamos o local ocupado estes días, pois veo antes de onte colgou a exposición, por iso está aquí, pero non está ainda sin formalmente inaugurar, pero creo que ben merece a pena e o verres os que tiráis interés, pois tedes a inauguración absolutamente. Ben, fora disso, hoxe comenzamos con Xan Carvalla e con Xavier Vence, que todos xa sabedes. Únicamente non vou a presentaros porque xa ten moito, pero sí quero a Xan especialmente, que é o que tratei desde hai uns cuantos anos. Desde que estaba xa estudando magisterio en Ourense, debía ser, eu debía andar Santiago naquela cousa que se chamaba ERN, nos tíos, e despois, como sabedes, que por certo, non sei que ano foi que despois de unhas disputas terribles conseguimos moi poucos, conseguimos que a nosa terra non se pechase en Santiago, viñese para Vigo a un local que estaba cerca da Asociación Cultural, e en ese momento creo que foi cando xa Carvalla entrou a traballar na nosa terra e estuvo, como sabedes, traballando de xornalista hasta que a nosa terra pechou. Así que unha persona máis con unha dilatada experiencia como xornalista e ademais con unha capacidade de síntese moi de agradecer, por eso pode ver no libro de conversas que fixo con Xavier, ou que por suposto que é moi interesante, e sobre todo non só por o que di Xavier, sino por a capacidade de concentrar que ten Xan Carvalla, que ademais, o que non nos conozades, recomendo os moitísimos reales un interesantísimo libro que fixo Carvalla, e máis cousas, pero bueno, o libro sobre Valentín Paz Andrada, que saliu aí 3 ou 4 anos, e a Xavier xa o vai a presentar Xan Carvalla. En todo caso, Xavier e eu sempre nos cruzamos, sempre iba para aquí e eu iba para lá. Entón pasamos así un pouco a vida de cruzados, e iso debe ser porque eu son do Lérez e ele é camote, e os camotes son do Camba. Para os do Lérez, os de Lalín, os do Soleiro, son así como un pouco aquí diríase de chave de brillo, pero a mí afortunadamente vivo isto cando eu con 3 anos, 4 anos vivín 4 ou 5 anos, vivín varios anos en Rodeiro. O pai estaba traballando ali e vivimos en Rodeiro, e cando chegábamos a Lavín, os tíos e tal, a cousa era, aí venían os camotes, e meu pai, porque os de Ourense metíanse con eles. Bueno, pues entonces estuvamos así cruzados durante moito tempo, e Xavier Vence, pois agora non o tratei, porque fora de que fuches secretario de Xan de Erga tamén, pero xa nunha etapa en que non estaba, porque os anos son máis, e despois se incorporou á actividade política hai uns
poucos anos, e agora xa sabemos todos que realiza unha función política de primeiro nivel. E hai un libro realmente interesante para reflexionar, probablemente sobre unha xeración a nosa que xa non representa. Pero ele é máis novo, eh? Non é moito máis, non é moito máis. Bueno, os usuarios de económica naquela... Bueno, pois nada, xa vos deixo con Xan Carvalho e con Xavier, e moitas gracias por acudir hoxe. Que quedade aquí, non? Sí. Vale. Bueno, eu son máis novo, Xavier tamén, pero poucos anos, son 5 ou 6 anos. É certo que si teño un sentido de que se comprimen eses anos a partir da morte de Franco, que aún nos colle con 15 anos, 15, 16, pero curiosamente eran anos. Estes días eu acordábame a conta de que no referéndum este de Escocia, unha das características que tampouco se falou moito dela, pero ten o seu valor, era que se fixera o voto hasta 6 anos. E curiosamente as eleccións, aquelas primeiras eleccións democráticas que hubo no Estado español, no 77, votábase aos 21 anos. A maioría de edade non chegou até que se aprobou a Constitución. Que é unha das cosas que, por certo, no libro, un momento que se suscitou, para ver como o cambio estaba pilotado e controlado totalmente. Decía que se comprimían porque a sensación que temos daquel tempo, vemos hoxe, vexo caras que había tempo que non había, pero que recordo tamén de Vigo, dos anos eses, que empezábamos a política e a vida tamén, coincidín con Meixo, pero coincidín antes con Xavier, e é verdade que son reencontros que a vida despois dache, é verdade, pola política, pero tamén por outras actividades. E o libro este me permitiume, efectivamente, relatar biográficamente, vitalmente, con Xavier Vence, o que eu coñecín do Instituto de Santa Irene, é dicir, no Santa Irene, que era os 3, 4 institutos de Vigo, coincidiu unha xeneración, coincidiu en todos, tampouco vamos a singularizar en Santa Irene, pero de moita xente, de profesorado nacionalista, non sei se a partir deso, supoño que sí, son círculos concéntricos, tamén chegou a xente, e foi onde se organizou o nacionalismo no que nos militábamos naqueles anos, ERGA, efectivamente, a Organización Estudiantil, depois outras organizacións que se creaban, a NPA, e aí eu conocí con esa edade. Eu sempre conto unha nota que resulta chocalleira no sentido de que eu era un neofalante, no sentido de que esa mistura de achegamento galego, de conciencia política, entre as múltiples cousas que facíamos para organizar unhas clases de galego, unha maneira de achegar xente, o galego non estaba presente no sistema escolar, e un dos que veo esas clases era Xavier. Entón, eu co manual aquel, un dos manuales, se era gallego 1, galego 2, puxeme a dar a clase. Realmente, só escoitar a fonética dele e o conocemento do galego, eu pensaba para mí, dando esta clase, que tiña que dar ele, e tempo despois teño yo contado, porque ele nin o lembraba, pero era un pouco o espírito da época, é dicir, facer cousas para as que realmente non estábamos preparados, pero que sentíamos a obriga de ter que facer. Entón, vou contar un pouco a xestación do libro, así brevemente. O libro realmente é unha idea que non nace de Xavier, sino é unha proposta que lle facemos nós. Montamos do peche de a nosa terra, con Pepe, con outra xente, unha idea de facer unha editorial, unha pequena editorial, intento de ir sacando adiante unha editorial, e a mí me ocorreu que unha maneira de arrancar podía ser facer un libro de conversas. Eu pensaba, pola persoa de Xavier Vence, outra polo momento, todos os momentos son decisivos, pero digamos un momento singular que vivía o nacionalismo, a propia crisis política que se albiscaba que iba a ser grande, que cada vez vemos que vai ser, da sensación de que vai ter un momento de estoupido e que se dubida moito, todos dubidamos por onde pode camiñar, a propia crisis económica. Parecía interesante que ele confluíra en él, por un lado, a labor do dirigente político do BNG en este caso, e ao mesmo tempo a percepción dun economista que tiña reflexionado xa moito tempo atrás o que viña con esa
vaga neoliberal que arrancaba mellor con Thatcher e con Reagan de hai moitos anos e que estaba creando o seu momento de colapso. Entón, eu propuxenlle facer o libro. Non era, de entrada non foi moi partidario, o sea, tivo dúbidas, non? Expliquei estas cousas que estou dicindo agora, de que me parecía que era unha persoa adecuada para facerlo, e finalmente aceptou e montamos unha serie de sesións de traballo. O libro máis ou menos son sobre 20-22 horas de conversas en distintos momentos, un pouco condicionado pola xenda dele, basicamente, que era a que creaba máis dificultades. E eu desa experiencia o que observei foi unha cousa que xa era que observaba da súa personalidade, que é a capacidade que non se topa facilmente, de a pesar de estar na ausencia do día a día, reclamada ademais por unha responsabilidade, neste caso política, e ao mesmo tempo tamén a propia xenda profesional da universidade, e estar a veces no despacho vendo como estaba ese frenesí, no momento que se sentaba na mesa era capaz de cambiar a unha velocidade que a mí me asombraba, porque todos, cando estábamos moi acelerados, necesitamos calmarnos con tal, él pasaba o tema e era capaz de entrar. O libro ten elaboración, efectivamente, como calquera entrevista, non? Pero non ten esa elaboración que a veces require a xente que se expresa titubeante, que tes a veces que reconstruir frases e que tes que tal, sino ten unha maneira de que en todo caso digamos que a veces que pode ser a veces a monotonía que impón alguna temática, darlle un pouco máis de agilidade. E tampouco sin ningún tipo de pexa temática, a pesar de que algunos temas eran complicados. E eu destacaría, que era o que me parecía que hoxe, a mañá pensaba neso, un aspecto que ele abordou sin que teña abordado, e que creo que non un problema, pero sí que unha especie de prejuicio ou temor, un asunto que é central na evolución do nacionalismo contemporáneo e incluso considerado históricamente nestes 30-40 anos, a pouca reflexión que hai sobre ese período de que o nacionalismo goberna a autonomía, o período do goberno dinástico, que se chamou, pero en definitiva a participación do nacionalismo na dirección política efectiva da autonomía. E ele entrou nela, eu creo que é a primeira vez que un nacionalismo entra a fondo, defendendo os seus pros, as súas contras, e buscando as contradicións. E eu creo que iso ten un gran valor pensando na posición cara adiante do nacionalismo galego. O libro é un libro que ten unha parte biográfica persoal, pero eu trataba un pouco de que ese análisis do pasado, inevitable, tanto se fai un libro desta índole, soto fora unha parte dele, que a outra parte fora posición de futuro, expectativas, posibilidades, e realmente que fora un libro que abrira, ou que permitira abrir debates ou coñecer un pouco a posición de Xavier Vence, del como persoa e del como portavoz, neste caso, dunha forza política relevante, collida ademais nun momento de crisis interna e de intento de búsqueda de novos camiños. É dicir, el viviu épocas no libro están contadas de outras crisis de crecemento, do nacionalismo, e é capaz de analizarlo todo conxunto e sacar unha síntese que eu creo que é o máis interesante de calquera situación destas, e que o xénero da entrevista eu creo que permite abordar mellor quizá que os artigos hai moitos, do propio Xavier Vence ten, digamos, moito traballo feito nesta materia, ten a maiores da materia económica, refirme a reflexión política, pero eu creo que o xornalismo e o xénero da entrevista era o máis acaído para facerlo. Eu non vou defender o libro, creo que o libro defenderse solo, o lector pode facer a crítica, pero creo que si se conseguiu algo, que é un traballo en todo caso común, é facer un tipo de texto que ten tamén unha certa capacidade pedagóxica. Non está aquí ahora, pero un lector que pensaba vir a esta presentación, estaba fora e iba viña de Barcelona, e tamén se chega por aquí, falaba del que incluso que ele valía para explicarle a muller que estaba máis distante políticamente a mellor do que era o nacionalismo, realmente o que eran as ideas que ele viña defendendo todos estes anos, e que lle fora moi útil, e máis, comprou varios libros para regalalos pensando nesa utilidade,
de explicar que foi e que pretende o nacionalismo para o futuro de Galicia. Outro día presentamos o libro en Carballo e demos pé, a maiores da intervención que teño hoxe, aquí para facer alguna pregunta en conta a actualidade que este mes é tan intensa para a vida política e en relación en particular ao nacionalismo, o proceso catalán, o proceso escocés. Cando estábamos en Carballo ainda non fora, neste tempo xa se produciu un pouco todas as cousas que se pensaban culminar, a lei de consultas catalana, o propio referéndum de Escocia. É curioso porque casi dunha semana a outra vamos tendo matices dentro dunha perspectiva xeral sobre o que sucede, e o que pasa no libro este que dá a sensación de que sempre pode continuarse, non? Pero bueno, continuarse no día a día e continuarse mellor na propia intervención de Xavier aquí. Isto é un pouco que quería darlle pé a él para que intervira e agradecervos a vosa presencia. Moi boa tarde a todas e a todos os que ainda non saudei. Efectivamente, estou moi contento de estar aquí no Instituto de Estudos Miñoranos. Nunca estuvera neste local maravilloso de Cedres. Estuvera en algunha actividade vosa hai algúns anos no paso. E encantado de estar aquí, ademais de ver a moita xente, moitas caras coñecidas, algunhas de vello e outras de non tan vello. Tanto síntome especialmente agradecido e cómodo de estar aquí. Con respecto ao libro non vou a decir moita cousa, simplemente 3 ou 4 ideas que me parecen que se poden decir no aspecto de como vexo desde o punto de vista máis persoal e algunha idea xeral, e despois, se vos queredes, podemos aproveitar para dialogar, para falar de moitas cousas que estou seguro de que todos os que estades aquí tedes ganas de falar do presente e do futuro, non? No libro falase tamén do presente e do futuro. Do presente e do futuro, ademais de facer ese pequeno... Sí. Pois, digo que o libro non é, como xa dixo Xan, non é un libro autobiográfico, obviamente non podía serlo. De feito, mesmo a propia, como tamén comentou un pouco sobre ese tema, tiña as miñas dúbidas ou as miñas reservas da oportunidade de facer un libro deste tipo de conversas neste momento, e ademais se empezou a traballar pois hai un ano, no verán pasado, porque creo que un libro deste tipo normalmente se considera que debe ser unha persoa que teña naquelo que o motiva, que obviamente a posición política que neste momento teño, pois que teña un maior percorrido na executoria desa responsabilidade. Eu era un recén chegado á responsabilidade do BNG e, por tanto, posiblemente había algo de atrevimento ou de inoportunidade mesmo en facer un libro destas características cando sobre a experiencia, non? De estar ao frente dunha organización e de vivir tamén intensamente a vida da organización desde dentro e o proxecto político, pois non estaba madurado. Entón podía haber aí algúns riscos e iso dábame a ter algunha reserva sobre a oportunidade do libro. Pero é certo que hai unha dimensión do que él me plantexaba e que creo que finalmente me llegou a aceptarlo, e é que estamos nun momento no cual todas as experiencias vitais sobre o proxecto nacionalista ao longo do tempo creo que son moi importantes. Eu teño a miña propia experiencia vital
política no nacionalismo, porque desde moi novo, nese período en que ele contaba, con 16 anos, pois como moitos outros dos que estades aquí, pois porque o movimento político era especialmente convulso, como está sendo de outra forma estes anos que estamos vivindo, pero hai uns certos paralelismos. Bueno, pois a xente incorporámonos á vida política, a loita política, pois casi despois de facer a primeira comunión. Entón, bueno, pois temos unha trayectoria, e unha trayectoria da cal eu creo que unha visión de longo plazo do que foi pasando nestes 30 anos da historia do nacionalismo, eu creo que sempre é positiva, e sobre todo porque, bueno, no meu caso vese no libro, e moitos de vos coñecédelo, e veixo facía referencia a esa calceta da súa trayectoria e a miña, como a de outros, e é que, bueno, pois non sempre estiven organizado e militando no que é a organización central do nacionalismo desde a transición, que é o BNG. Eu viví, como moi ben dicía Xan, moi intensamente esos anos da transición. Houve unha crise importante no nacionalismo alá polo ano 81, na cual, pois eu, naquele momento era secretario xeral de Erga, e vin as cousas dunha determinada maneira, de tal forma que naquela crise pois eu quedei fora do que logo foi o proxecto do BNG. Seguín colaborando sempre co nacionalismo político e co nacionalismo sindical, sempre, moi estreitamente. Non militei en ninguna outra organización tampouco, pero pasaron anos aí onde, basicamente, a miña contribución, o meu traballo, o meu compromiso co proxecto nacionalista foi fundamentalmente vinculado ao meu traballo profesional como economista, como persoa que foi aportando ou tratando de aportar reflexións tanto sobre os problemas económicos e sociais como de vez en cando tamén políticos, pero colaborando, pois, o que se me pediu de colaboración para a elaboración de documentos para o BNG, pero sin unha militancia formal. E iso, a min, pois, non digo que sexa un valor positivo, porque eu creo que a xente que militou durante todo ese período traballou intensamente e entregou gran parte da súa vida e do seu tempo o traballo organizado e militante, obviamente ten moito mérito, pero é certo que vivido da outra maneira pois dá unha perspectiva tamén ás veces que a xente que está dentro das organizacións pois non o ve da mesma maneira. Bueno, pois esa visión, eu creo que de algún xeito se plasma no libro. Intentei, desde logo, a veces tamén con un esforzo de un certo distanciamento pasional da trayectoria do nacionalismo, por reflexionar sobre os diferentes avatares que houve ao longo deste camino. Esa experiencia personal miña sobre de traballo político, non sempre desde dentro da organización, sino colaborando con ela desde fora, pois eu creo que valoro así hoxe, axúdame a ter unha perspectiva que creo que pode ser positiva precisamente para axudar a resolver parte dos problemas que temos hoxe no ámbito do nacionalismo. E espero que así sexa. É falso, pero espero que algo poda axudar. En calquera caso, ao longo do libro que hai fundamentalmente son reflexións sobre os problemas políticos, económicos e sociais do país neste momento, e cales son as apostas e as propostas que un proxecto nacionalista como que representa ou quere representar o BNG pois ten para ofrecer para o país. Tiña moita razón Xan no sentido de que o formato das entrevistas axuda a explicitar esas posicións e esos
e esas propostas de xeito relativamente áxil e sintético, máis que en outro tipo de libros con formatos máis de ladrillo, non? Entón, desde logo, o traballo que fixo Xan a partir desas sesións de entrevista, creo que, desde o meu punto de vista, fixo un traballo magistral, porque conseguiu construir un libro que creo que está moi ben enfiado e que, ademais, está moi ben dosificado para que poda ser facilmente lido por parte de moita xente que non ten moito tempo para a lectura, e que cada vez todos temos menos tempo, e cada vez a xente lle dedica menos tempo á lectura, sobre todo a lectura deste tipo de cousas, non? Por tanto, eu creo que pode cumplir esa función que é a que motivou o que finalmente nos puxeramos de acordo, e é que pode ser un libro áxil para facer circular o que podan ser as ideas e as propostas máis relevantes do proxecto nacionalista, do proxecto do BNG neste momento. E espero que sirva para iso. Se sirve para iso, aínda que teña os outros riscos que decía, e algo de temeridade, pois dou-no por ben arriscado. Os diredes, e algúns que estades aquí ao mellor xa o lístedes, en todo caso os que teñades ganas e interés por lelo, pois xa vos diredes, non? Si vos aporta algo ou non? Espero que sí. En todo caso, no libro este o que hai tamén é unha consolidación ou confirmación dunha idea que estuvo presente, digamos, en min durante toda a vida, pero é a idea de que un proxecto de transformación deste país pasa polo nacionalismo. E hoxe máis que nunca, sempre o tive en claro, pero hoxe neste momento teño quizáis máis claramente afirmado que nunca, no sentido de que hoxe, no contexto da globalización, no contexto desa globalización que arrasa con moitas das conquistas históricas da sociedade e dos movimentos progresistas en todo o mundo, e tamén aquí, esa globalización que arrasa mesmo o sistema productivo de moitos países, entre eles o noso, esa globalización que, por lo tanto, é unha ameaza para o futuro vital dos povos, como é o noso caso. Bueno, pois, frente a ese contexto, creo que a resposta, sen dúbida, ten que partir dunha matriz nacionalista, dunha matriz soberanista. Eu, hoxe, máis claramente que nunca, sempre vin o proxecto nacionalista moi vinculado a unha alternativa de esquerdas, e incluso un pode pasar ao longo da súa vida por períodos nos cuales vive máis intensamente a pasión esquerdista que a pasión nacionalista, pero sempre vinculadas, e hoxe o que vexo con máis clareza que nunca é que non é posible construir unha alternativa de esquerdas, non é posible levar a cabo políticas de esquerdas en Europa ou neste país se non hai a capacidade de impoñer límites claros á globalización e a esa ruptura de todas as mecanismos de defensa que poda ter unha sociedade. É vital para unha sociedade como a nosa, para a economía e a sociedade, ter instrumentos para autogobernarse de verdade e para protexerse frente aos embates desa globalización dos mercados, do capital financiero, etc., pero é tamén vital para poder darlle sentido ás institucións democráticas, para que a democracia teña realmente un contido sustantivo, que non sexa simplemente un cascarón, unha casca baleira que de cando en cando a xente vota para elegir unhas representantes que ao final as súas decisións son auga de borralla, como se diría en galego?
castaños. de castaños, que non ten realmente sustancia, non? Porque a democracia, con razón, aumenta o descrédito da política e das institucións e da propia democracia na población, porque efectivamente a funcionalidade e a capacidade de decidir das institucións democráticas hoxe está absolutamente excluída, está absolutamente disminuída. E, por lo tanto, claro, si o que se decida nesas institucións non ten efectos reais para contrarrestar aos poderes económicos que van ao seu e que arrasan con todo, pois efectivamente é normal que ao final perdan crédito diante da ciudadanía. Por lo tanto, para empoderar a democracia, para recuperar o poder da ciudadanía, para recuperar o poder popular, é necesario recuperar ou conquistar a soberanía. E a soberanía popular e a soberanía nacional, obviamente, van íntimamente ligadas. E por iso, eu hoxe creo que o proxecto de esquerdas para este país, un proxecto de transformación para este país, pasa por un proxecto nacional. E eu que, como digo, unha parte da miña vida fun inorgánico, no sentido de non estar organizado e militando con carne, tamén sempre o vin, e hoxe vexo con moita clareza tamén, que só a partir dunha organización sólida da ciudadanía que quere transformar as cousas pode realmente facerse de frente a esos poderes enormes que teñen todos os poderes do seu lado, económico, mediático e todos os medios que sirven para dominar a vida política. Por lo tanto, dame unha certa mágoa ver como desde en certos sectores da xente realmente rebelde e progresista desta sociedade, e moita xente mesmo que está despertando con ganas de transformar as cousas, e xente nova que está despertando a política con ganas de transformar as cousas, como, por desgracia, o está facendo nun caldo de cultivo ideolóxico construído no fondo polo conservadurismo e pola dereita, que é o da demonización das organizacións políticas e a demonización da acción política organizada. Porque, claro, son consciente de que a mellor forma que ten o poder de preservar as súas posicións e a dereita de preservar o control do poder político e as institucións é conseguir que aqueles que se lle opoñan estén o máis desorganizados posibles e o máis disgregados posibles. Por lo tanto, eu creo que son momentos nos cuales, como digo, o proxecto nacionalista creo que é un proxecto clave ao redor do cual ten que articularse ou artellarse neste país un proxecto de transformación no sentido de progreso desde a esquerda, e que ese proxecto ten que ser capaz de facelo con un mínimo de organización, con un mínimo de estructura, con capacidade para actuar frente a un exército como é o da dereita que está absolutamente disciplinado e con medios, con cazas e con drons frente aos cuales nos temos cerbatanas. Pero, precisamente por iso, porque nos xogamos con cerbatanas contra grandes cañóns dun exército moi disciplinado, o mínimo que debemos ter é unha organización estruturada para fazer frente a esa dereita, para poder chegar con un proxecto compartido a todo o país, e iso é un pouco tamén unha mensaxe que creo que, bueno, particularmente me parece oportuno neste momento, co debate que está vendo na sociedade nestes tempos, pero que tamén de algún xeito se destila ao longo do libro. Que, por lo demais, pois,
chamaron aquí porque decía que o que quería era ter a oportunidade de dialogar con vos e falar sobre as cousas e as cuestións que vos que irades suscitar, non? Bueno, animaros en todo caso a ler o libro e a lerlo críticamente, pero tamén a lerlo con cariño. Xavier está aberta e ademais supoño que non é exclusivamente necesario decir, pero supoño que non é solamente o tema do libro, que probablemente incluso haxa cousas de actualidade inmediata que poidan ser preguntadas ou cuestións sobre Parasán que teñades interese. Hai unha palabra ali. Bueno, pois como eu non leí o libro, sinto unha curiosidade. Falamos de conversas e, como todas as conversas, ás veces disfrutamos máis narrando, porque o tema nos apaixoa máis, e outras veces é máis dolorosa a narración, porque desde que nos remove internamente ou a que hai moita máis dificultade intelectual de expresar a conceptualización. En ese sentido, a mí me gustaría que me comentaras cal foi a conversa que te resultou máis agradable de todas esas, ainda que, bueno, continuamente se falaba de nacionalismo, que é a tua paixón, e pola contra, cal te resultou realmente dura e difícil. Facendo unha pregunta difícil, porque non fixera esa reflexión. Eu creo que a conversa con Xan, as conversas con Xan, refires a esta, non? A esta, do libro que foron todas moi amenas, moi agradables, e, por lo tanto, hasta as máis difíciles non resultaron especialmente duras, non? Entre Xan e máis eu, como eu dicía, a pesar de que durante un tempo que tuéramos unha relación bastante que non coincidíramos en exceso, pero no fondo, cando alguén comparte a infancia ou a adolescencia, que é o caso, neste caso a adolescencia, e a vida política intensa daqueles anos onde o tempo se comprimía porque nun ano pasaban tantas cousas que increíble, tanto que é difícil recordarlas, tanto que eu, no fondo, teño que reconocerlo. Recordei moitas cousas nas que participara e vivira en directo, en primeira persoa, gracias á memoria de Xan, pero sobre todo gracias ás fotografías de Xan, porque está claro que a fotografía é unha forma de memoria absolutamente diferente cando van pasando os anos e moitas cousas ao longo da vida, pois supoño que é natural que moitas cousas esquecen e gracias ás súas fotos recordei que estuvera en determinados sitios e en determinados momentos. Entón, quero dicir que compartindo un fondo común de sentimentos, de afectos e de trayectoria política, pois hasta as cousas máis duras foron moi amenas na conversa, non? Entón, pois, a verdade que non sabería dicirche ninguna que fora desagradable. É certo que houve sobre algunhas cuestións concretas dos últimos anos ou máis recientes e de persoas as cuales sempre tiven e teño relacións tamén de afecto importante, pois que costa expresar as opinións de xeito suficientemente distanciado para que, pasado un tempo, non se arrepinta do que dixo. E nese sentido, hai aí un esforzo de
de objetivar certas diferencias políticas neste momento que son certamente, como estamos ainda nun período de asimilación de certos movimentos e de tratar de entender tamén certas viravoltas no pensamento político de xente coa que un pudo ter afectos importantes ao longo de moito tempo, pois estamos nun período de reflexión que non acaba ao mellor de coller ainda a forma definitiva e forma clara. Quero dicir que e non me refiro só a persoas concretas que están en primeira liña política, sino outras persoas que as cales tamén compartimos moitas cousas e que son moi recientemente, nos últimos tempos, foi quen de entender a viravolta que de xeito incomprensible dou a súa forma de entender o que é o nacionalismo, o que é o independentismo, o que é o proxecto, o que debe ser un proxecto de esquerdas neste país. Entón, pois esas quizá foron as que costaron máis formular, digamos, unha valoración ponderada, como digo, para tratar de objetivar as cousas e non deixarse levar por impulsos de corto prazo. Aí podo contar, nos na escritura do libro, levaba un esquema e vai variando. É verdad que a parte biográficamente estaba moi cómoda, no sentido que como a descoñecía por completo, e unha certa noción, pero resultou máis atractiva tanto de facela como de elaborarla despois. Eu creo que o capítulo que moita xente que é o capítulo que arranca da infancia, a parte que me parecía que caracterizaba un tipo de persoa, de xente político diferente na fasquía biografía que conocíamos até agora, só de origen labrega, un rapaz que vive casi solitario, ou nunha aldea moi pequena, toda esa parte a mí resulta moi agradable, pero é certo que a entrevista, a ser un libro e intentar facer un tipo de construcción determinada, de que foron libros que tiveron unha certa utilidade, de que revisaba acontecementos horrorosos, e ele pasou moita documentación. Houve un momento que pensei que podía preguntar, de feito, houve un momento que no cuestionario tiña unha especie de valoración de determinadas persoas, xente conocida do nacionalismo contemporáneo, pero ao final, por un lado, parecíame que provocaba distorsión, eu creo que distorsionaba o libro. E entón empecé a plantearlo un día, pensei de echarlo para outra sesión, e finalmente vi que realmente non encaixaba, obrigar a facer unha valoración persoal, porque finalmente era conducir o libro e conducir incluso a análisis da política a un terreno que eu creo que tampouco era útil. É dicir, claro, podía facelo, pero eu mismo evitei esa cuestión porque me parecía que non tiña utilidade. E despois a parte foi moi agradable, creo que para o propio Xavier, pero para mí mismo tamén foi que, efectivamente, eu a buscar fotografías, ele pasou as fotografías da infancia e tal, incluso algunhas fotos da mocedade que me pasou, que eu non o conocín, non o vi nese tempo, unha barba que tiña e tal, de repente topei, pasa que xa estaba o libro editado, bueno, mellor utilizábamos ou non, había moitas fotos, pero de repente topei e pude dar un día unha fotografía, chamei e me teño unha fotografía túa xusto diante de cando traen os restos de Castelao, esta policía pedindo documentación, e era unha foto que se non chego a ver as outras fotos eu non o coñecía. Ou localizalo nunha asamblea da NPG en Carballo, que estamos en Carballo co alcalde, e tamén recordaba aquilo, que decía, eu non sei se estuve, e deixame que vino na casa, entón amplié as fotos, e topei na sala en unha esquiniña, estuveches, porque estamos aquí a fotos. Porque é certo que cando pasan os anos bueno, eso xa se sabe, xa está todo, a memoria a veces inventa as situacións, non? E a fotografía, por lo menos para isto, a importancia ten algo activo, como sei que inventa a súa vida, aquí estuve nada, non estuve vinculado. Pero, bueno, neste caso era unha curiosidade, incluso persoal, e era un estímulo para forzar no propio arquivo. Entón, esa parte sí que é moi grande. Eu creo que ten unha certa utilidade documentar eses períodos, porque tamén, en certo sentido,
somos de... Eu creo que o que é interesante que estamos falando dunha xeración que está activa en política e que hasta certo punto podemos ler, estamos lendo tamén os conflitos, as historias, os asuntos que todos vivimos e que a utilidade que ten é aprender deles ou ver que nos ensinan cara ao futuro. Eu creo que moitos deles, que son os anos 80, de outra maneira serían historias casi de historias da puta mil, se decía antes, pero neste caso relacionadas coa política. Eu creo que teñen utilidade porque eu creo que sitúan algo que é o peor de todas estas, a meu entender, isto desde dentro e desde fora das crisis políticas, que son as tremendas rupturas personales que se producen e como despois se tratan obligadamente de volver a resolver. É dicir, o debate político ten esa intensidade, ese dramatismo, a veces esa situación de ruptura que cando se contempla co tempo, un di realmente, sí, había unha disputa grande, un quería ir por ali e eu creo que debíamos ir por lá, pero realmente o choque, a veces personal, eu creo que no caso de Xavier, depende moito dos temperamentos, pero creo que no caso de Xavier é do tipo de persoa que está no sitio adecuado, no momento adecuado agora, para intentar superarlas, que eu creo que é unha necesidade de futuro que temos. Entón, eu creo que esa parte no libro foi a máis agradable de conversar, e descubrir un tipo de persoa que se facía, xa decimos, non nos conocimos tanto neses anos, somos unha distancia moi grande, pero facíame unha idea de como podía ser, e realmente no libro eu confirmei, unha persona dialogante, unha persona capaz de entender puntos de vista, de contradecilos, e ao mesmo tempo, sin que esa propia controversia orixine ningún tipo de distancia personal. Bueno, antes de entrar en outra maioría, penso que preguntarán, será el tema del nacionalismo. A mí chamou a atención algo que comentaste sobre la cuestión económica, ¿no? La globalización en concreto, que es un tema que me preocupa mucho. Y sobre todo, qué soluciones o qué falaches de límites a la globalización, yo estoy de acuerdo, pero ¿cómo sería posible por esos límites a la globalización? ¿Qué límites piensas que podrían ponerse? Eu creo que hai que poñer moitos límites. Eu creo que, obviamente, a sociedade actual non pode renunciar ás vantaxes das novas tecnologías en canto a súa capacidade de conexión do mundo, iso é obvio que non. Pero todo o demais, no que ten que ver a regulación do comercio, e sobre todo dos fluxos financeiros, é unha necesidade imperiosa poñer controles, algún tipo de control e límite a ese tipo de fluxos, porque senón o mundo acaba sendo ingobernable. Entón, eu creo que, desde logo, non é posible, non pode ser viable unha sociedade que non sexa capaz de poder acompasar mínimamente o que é a súa capacidade, digamos, productiva coa ocupación da súa población e a evolución da súa capacidade de consumo. Non é pensar, non é imaginable a longo plazo ninguna sociedade que pretenda consumir máis do que produce de forma continuada, e iso significa que é necesario que toda a sociedade teña capacidade de producir o equivalente daquilo e de poder, en todo caso, exportar o equivalente daquilo que importa e manter uns certos equilibrios. E iso, espontaneamente, o mercado non o dá, porque o capital, se se move libremente, vai se movendo como vemos que se está movendo, e está abandonando completamente os sistemas productivos de determinados países, de determinados territorios. Entón, esa sociedade, nesas condicións, sin capacidade de poñer límites aos fluxos das cousas, está claro que non é viable, e a única viabilidade sería que a xente marchara, unha vez que non hai emprego suficiente de forma continuada, que a xente marche, emigre, pero ese proxecto, esa idea de pensar un mundo de total fluidez das persoas, eu creo que é unha sociedade, un mundo individuo, non ten sentido, non?
igual que non ten sentido un mundo con países cerrados, ultraproteccionistas e pretender que eso, igual que eso non ten sentido, tampouco ten sentido un mundo no cual non haxa unha mínima capacidade de control para manter digamos, un sistema productivo mínimo capaz de dar emprego e ocupación á maioría da población dun país, e só sobre esa base podes logo soster tamén os servizos públicos que necesitas, porque só se tes produción podes generar, ademais dos ingresos das persoas, os ingresos públicos que son necesarios para soster os servizos públicos de educación, de sanidade, e manter un sistema de protección da vellez, etc. Entón, iso é un imperativo, para mí é un imperativo, que o fracaso da globalización eu creo que está á vista de todo o mundo que non sexa, digamos, mío. Entón, a cuestión é que os poderes que lles vai ben con ese modelo de economía, de mundo, de globalización, son moi poderosos, son os que realmente marcan a política do mundo e a política dos países, son os que teñen capacidade para impoñer o seu criterio, e votan todos os días porque votan nos mercados, ademais, e votan os días das eleccións porque eles son os que no fondo marcan as reglas de xogo das campañas electorais, e son os que cos medios de comunicación controlan a cabeza da xente e acaban facendo que opcións políticas teñen posibilidades de éxito e cales non. É dicir, está claro, estamos nun mundo así, e iso é preciso rompelo para que, digamos, o mundo, a economía e a sociedade se organice en función dos intereses e as necesidades da maioría. Entón, iso require poñer límite os fluxos de capitais, obviamente acabar cos paraísos fiscais, que se cotice, que se paguen impostos no país onde se generan as rentas, para poder financiar os servicios públicos, etc. Entón, iso implica poñer controles a todo iso. E obviamente, só a partir dese controle, por tanto, dese freo á globalización, de poñerlle límites claros e fortes á globalización, é posible facer outro tipo de políticas, porque efectivamente nese marco absolutamente desregulado e de fluxos abertos para todos, para todas as formas do capital, que realmente sí que é imposible facer políticas de esquerda. Tú podes ir as políticas de esquerda, pero claro, ao final, efectivamente, si non mudas ese marco, pois efectivamente o capital se marcha. Un pequeño apunte, perdona, un solo apunte, no medio. Es que, aparte de los flujos financieros, que es tremendo eso tamén, pero una parte de la globalización, esta parte da producción en países donde os salarios son mínimos, que por otro lado no contribuyen en absoluto ao desarrollo de esos países, o desenvolvimento da población de esos países, porque en definitiva o desenvolvimento social, o desenrolo social de esos países es cero. E sigue sendo, porque o que progresa nesos países que chamamos de tercer mundo son as grandes fortunas que fan fortunas producindo ali e vendendo aquí, non? Entón, justamente a mí preocupame como limitar ese movimento de mercancías, aparte de la parte financiera, indudablemente fundamental. Esos mecanismos están máis experimentados ao longo da historia, que é poñer determinados aranceis, hai que recuperar a idea dos aranceis para certos produtos, igual que agora hai para algúns, que Alemania é capaz de definir que todos os produtos teñan aranceis. Nós non temos capacidade de definir ningún produto que teña arancel para proteger a nosa producción. Hai uns anos, por certo, agora está en crisis total, Brusens, esta empresa que se dedica, estou fabricando MP3 e que agora fabrica tamén pantallas de televisión e moitos produtos de electrónica doméstica, non? Empezou fabricando todo en China. A empresa xa se concibiu para aquí vender por certo foi un bolseiro do noso departamento.
do Departamento da Facultade, digo. Sí, sí, sí. Produciu todo en China, hasta que chegou a un produto, empezaron a fabricar televisións en China e traíanas para aquí, pero deronse conta de que en concretas televisións era mellor fabricalas aquí que traelas alá, porque hai un arancel importante do 15% que puxo a Alemanha para proteger o seu sector no seu momento. Entón, efectivamente, pois acabaron tratando de buscar unha planta de fabricación de televisións aquí. Bueno, quero dicir que hai países que hasta certo punto usan, en función do seu poder, o instrumento do arancel. Bueno, pois eso ten que... Pero como Comunidade Europea poderísima. Claro, iso que é unha excepción. Comunidade Europea, digo. Claro. Mellor que... Iso que é unha excepción ten que ser algo moito máis generalizado, ten que servir para establecer, xa digo, non políticas absolutamente proteccionistas, pero sí políticas que consigan equilibrar mínimamente o que entra e o que sai. Entón, cada país non vai producir de todo, e habrá cousas que obviamente importa, pero que ten que ver con esos mecanismos, garantir que o valor do que exporta compense máis ou menos o valor do que importa. E só así podes manter o funcionamento do conxunto do sistema económico. Entón, iso implica recuperar ferramentas como os aranceis e negociar as cousas e os acordos comerciais do outro xeito. Claro, vamos na dirección completamente inversa, porque neste momento estáse negociando o tratado de libre comercio entre Europa e Estados Unidos, que é xa un paso máis cara á eliminación de todo tipo de control, pero non só para o comercial, sino mesmo para que os estados podan decidir sobre cuestións tan básicas como os servicios públicos, e para estar asentando a doutrina de que só os intereses privados e só os compromisos das empresas privadas son merecentes de protección. Entón, se un goberno non pode poñer condicións de según que tipo ás empresas que proporcionan servicios públicos, si cambia a legislación sobre unha cuestión que altera a conta de resultados das empresas concesionarias dese tipo de servicios, a empresa pode reclamar compensacións aos gobernos, e dicir, atan aínda máis, queren atar aínda máis os marxes e a capacidade de decisión dos gobernos sobre a regulación das cousas, dos servicios públicos, afectará a sanidade, afectará a todo, non só o comercio. Entón, vaise na dirección absolutamente contraria, están os poderes que pilotan esta crise, en vez de enmendar o que a maioría da sociedade ve que son os problemas da excesiva liberalización, da excesiva desregulación, pois en vez de corregilos, digamos, implantando unha certa corrección con máis regulación, non, que se vai a desregulación total. E tamén para os fluxos financeiros, que se está negociando paralelamente a iso. Entón, o que está claro é que a sociedade ten que reaccionar, temos que reaccionar frente a iso, pero eu creo que non valen reaccións con criterios ou principios abstractos, sino que eu creo que neste momento, frente ao que é a globalización, a forma máis directa, o instrumento máis directo para contrarrestar esa tendencia e ese proceso é levantar barreiras de soberanía. Por iso eu creo que a idea de soberanía e o proxecto nacionalista eu creo que ten especial valor e especial potencia neste momento, precisamente porque é a forma de poñer freno a ese proceso de globalización. Só unha cousinha. Como estuveches en Escocia moi recientemente, un pouco que nos traslades o que ali se viviu e cal é a sensación que teñen neste momento e que podemos aprendernos, que tamén queremos a independencia e a soberanía do que fixeron hasta agora, independentemente de que finalmente o referendo gañara ou non. En todo caso, creo que teñen moito camiño andado, é unha experiencia da que podemos
aprender. Sí, pues estuve ali estes días do referéndum, efectivamente. Eu creo que da experiencia escocesa, que eu creo que a raíz do referéndum eu creo que se vai socializar aquí moito máis coñecimento sobre o que foi a súa trayectoria, hasta agora pues, estaba un pouco máis distante, menos conocida, pero eu creo que é unha experiencia cargada de eleccións a moitos niveles. A primeira cuestión é que no caso escocés a reivindicación nacional de independencia e a soberanía vai moi estreitamente ligada a isto que comentamos agora, esta vontade de poñer freo, poñer couto ás políticas neoliberais que forman parte da globalización, pero das cuales o goberno de Londres, o goberno británico, é un abandeirado campeón. Entón, a reivindicación e o avance da conciencia nacional en Escocia hasta o punto no que está hoxe vai moi ligado á vontade de preservar conquistas sociais. E, de feito, é un pouco a bandeira de enganche con unha grande parte da población e a vinculación estreita entre a cuestión nacional e a cuestión social. De preservación en particular das conquistas do Estado do Benestar. Ese é por un lado. Por outro lado, eu creo que vemos que o proxecto pilotado polo Partido Nacionalista Escocés como partido de todo o nacionalismo escocés, o que hai fora dele é absolutamente irrelevante, un gran partido con diferencias internas pero con unha grande cohesión. Ali falaban de que era, digamos, había unha disciplina férrea, que os acordos dentro, sabendo que hai unha grande pluralidade, se negociaba moito, pero unha vez que se chegaba aos acordos, aí non trascendía, digamos, grandes disensións. Eso é un tema para falar moito. Pero outra cuestión é que, efectivamente, ese partido nacionalista escocés é o que conduciu o proceso cara a chegar ao punto no que está a conciencia nacional e a loita pola soberanía. Por tanto, obviamente, non construíron esa conciencia nin os laboristas que están no Partido Laborista, a pesar de que no laborismo pues, había moita xente que podía non individualmente non facerlle ascos á independencia, sino todo o contrario. De feito, houve moitos votantes agora do laborismo que votou neste referéndum pola independencia, pero o que si é certo é que o proceso de cara a soberanía, de cara a independencia, foi conducido única e exclusivamente co impulso do Partido Nacionalista Escocés. Por tanto, a autoorganización é, claro que é unha idea fundamental para conducir un proceso dese tipo. A terceira lección para mí moi importante é que só se pudo chegar a este momento porque houve a capacidade de controlar o goberno e o Parlamento escocés. É dicir, que sin a complicidade, sin o acompañamento das institucións de autogoberno gobernado polo Partido Nacionalista Escocés, claro, non sería posible chegar ao referéndum. Só foi posible porque había unha maioría absoluta do Partido Nacionalista Escocés que forzou o goberno de Londres a aceptar o referéndum. Por lo tanto, o traballo e o acceso a conquistar a maioría social para poder ter o goberno das institucións escocesas foi un elemento clave para poder levar o proceso hasta o punto en que se levou. Por outro lado, está claro tamén que os procesos avanzan ás veces de xeito acelerado en períodos cortos de tempo. Cando o
o Parlamento escocés e o goberno escocés lle plantexou ao goberno británico a celebración dun referéndum hai 2 anos, o que lle plantexaba era a posibilidade de someter a referéndum 3 opcións, que era seguir como estaban, máis autonomía, máis autogoberno ou independencia. Naquela altura, a opción da independencia estaba entre o 25 e o 30%. Entón, curiosamente, non tan paradoxicamente, o goberno de Londres dixo, vale, referéndum, pero o referéndum ten que ser unha pregunta clara, independencia sí ou independencia non. Nada de meter polo medio máis autonomía e máis avance progresivo de autogoberno. Iso fixo naquele momento porque o goberno de Londres consideraba que iba a ganar de tacón o referéndum, porque con 25-30% va a perder, ¿no? Bueno, o certo é que nestes 2 anos o bon facer do goberno e a campaña intensa da sociedade civil organizada con un traballo de base enorme e fantástico, porque non teñen tampouco, curiosamente, a pesar de que o goberno pasa iso aquí, non teñen ningún medio de comunicación propio, o único que teñen é un semanario, unha Nosa Terra, que está pola independencia. O resto, todos os medios son unionistas, unhos máis agresivos e outros menos, pero eran unionistas. E entón, houve un traballo de base moi importante, traballando coas redes sociais, organizando grupos e colectivos de todo tipo, traballando por abaixo, e con unha acción moi inteligente, ademais, do goberno, e o resultado, pois, aí está, de 2 anos despois, de ese 25-30% de apoio á independencia que había, pois chegaron ao 45%, e pudo ser perfectamente o 50% ou máis do 50%. Se non foi, é porque nos últimos tempos, vendo que iso era posible, que iso que o goberno de Londres nunca pudera imaginarse que podía ocurrir, pois redoblaron os esforzos, a campaña mediática foi moi intensa, os poderes económicos e financeiros botaron nas bolsas de valores, desvalorizando os valores das accións das empresas e dos bancos escoceses, meténdolle medo á xente, meténdolle medo aos pensionistas, meténdolle medo á xente que tiña fondos de pensións, e con iso, e con unha promesa de que vale máis autogoberno. Imos dar, si pase o que pase no referéndum, prometemos, tanto o goberno de Londres como os outros 2 partidos, prometemos que vai haber máis autogoberno. Entón, entre o medo, a presión e a oferta de un avance significativo no autogoberno, conseguiron que o resultado fora non, pero podía ser perfectamente o sí. O resultado final é que a conciencia nacional de Escocia está nun punto no que nunca estivera e nunca incluso se podía imaginar o Partido Nacionalista Escocés. O da independencia está a flor de piel e en todo caso, si cumplen as promesas o goberno de Londres de máis autogoberno, está claro que, ademais desa grande autogoberno, quedará un autogoberno reforzado, e se non as cumple, o cual entra dentro do probable, o que se vai producir é un cabreo monumental de unha grande parte da sociedade escocesa que vai facer que dentro de 2 anos ou X anos pois vote masivamente o Partido Nacionalista Escocés, que neste momento de logo, se houbera eleccións, ganaría xa non por maioría absoluta axustadas, non por goleada, e que pode convocar outro referéndum ou, como decía onte Alex Salmond, pois o mellor declarar, se teñen unha maioría moi grande, pois declarar unilateralmente no Parlamento a independencia e santas pastas. Entón, bueno, ese é un pouco o que pasou, non? Claro, que estamos na situación na que estamos, pois
temos humildemente que aprender moito, pero saber tamén que é certo que a veces dice que non hai conciencia nacional, está moi baixa, non temos nada que facer, Cataluña é outro mundo. Bueno, en Escocia hai 15 anos o Partido Nacionalista Escocés non era prácticamente nada. Hai simplemente 2 anos cando van a polo referéndum para intentar ganar máis autogoberno, estaban no 25 ou 30%. É dicir, como digamos que as cousas que ocurren no mundo de hoxe van moi rápidas, como a gravedade das consecuencias digamos, do funcionamento do sistema económico, da crise, das políticas ultraliberales, etc., está sendo moi dura. Bueno, ás veces poden darse saltos máis rápidos do que parece na sociedade de cara a un cambio, O que fai falta é ter as ferramentas ben preparadas, ter boa organización para poder acelerar eses procesos e para poder conducirlos ben e responsablemente, non? Porque eso sí que é certo que, digamos, na estrategia do Partido Nacionalista Escocés o que sí está claro e houve tamén unha dosis de realismo moi grande, non? De máis alá de outras cousas, priorizaron o que había que priorizar neste momento. A prioridade é a independencia e a construcción dun Estado, por lo tanto, hai certas cousas que podían formar parte do ideario do partido de moita xente militante que temos que ganar a maioría, isto poñémoslo un pouco de lado e entón estamos dispostos a seguir na OTAN, estamos dispostos a, por menos de partido, estamos dispostos a aceptar que a reina de Inglaterra siga sendo reina de Escocia, pero é importante que haxa un Estado escocés, como Australia ou como Canadá. É dicir que foron tamén capaces de facer moitos xestos para conseguir que a inmensa maioría da población pudera acompañar eso, e iso tamén sempre crea problemas internos, non? Porque un parlamentario marchouse do partido porque ele decía que da OTAN non podía estar de acordo, entón que se marchaba. Bueno, pois, ese tipo de cousas está claro que son problemas difíciles de xestionar, pero que forman parte da capacidade que unha organización pode ter nun determinado momento de saber cal é o problema principal e actuar de acordo co que a resolución dese problema principal. Bueno, menudo rollo. Perdón. Sí que habría unha pregunta respecto ao cargo político que representas ahora mismo. Si podría preguntarse algo respecto ao cargo político que representas ahora. Sí, por supuesto. Vamos a ver, eres unha persona que admiro económicamente, tanto para la economía, económicamente, quero decir, como de política. Admirar, en ese caso, es parte mellor que admirar a alguén humilde que a alguén como Botín, pero bueno. No outro sentido, no sentido. E políticamente tamén, evidentemente. O que pasa é que esta mañán, pois, respecto a unhas declaracións tuas na prensa, pois sentime un pouco descolocado, a verte, de alguma forma, acompañado ali da xente que representa a globalización políticamente, e ti, pois, de alguma forma, criticando un movimento organizativo da ciudadanía, que en principio ahora mismo non é nada máis que unha intención da xente de organizarse. Que eu que sigo ese concepto porque me interesa, me parece algo que pretende ser, que eu penso que seguramente non vai ser, porque é demasiado complexo, non? Entonces, políticamente non coincido con eles, pero organizativamente creo que é unha experiencia que os que mínimamente temos alguna inquedancia en política, penso que deberíamos seguir de cerca, porque está sendo seguido a nivel mundial, ¿no? E entonces, posiblemente, non vai a ter futuro. O cal criticalo, se logo non ten futuro, tamén me parece máis ideal. E se ten futuro,
pois a mellor teñamos que aprender organizativamente de como estamos facendo. Non sei hasta que punto a organización que te representas se sente prexudicada si se presenta en las municipales, ¿no? Entonces, iso me descolocou muitísimo, non sou capaz de colocar esa tua crítica a ese novo movimento que pretende ser. Vamos a ver, podoche explicar cal é a miña visión dese proceso, dese proxecto en proceso. Vamos a ver, a mí gustaríame que no Estado español a esquerda política no que España, digamos, pois estuvera representada mellor por xente por unha alternativa que claramente sexa anti-neoliberal, que sexa unha alternativa democrática, profundamente democrática, e que sexa unha alternativa capaz de recoñecer e actuar en consecuencia o dereito de autodeterminación, o dereito a decidir, e que poda comprender mellor os problemas nacionais do que o entende, desde logo, o PSOE ou mesmo a Izquierda Unida. Gustaríame que en Madrid pois ese proxecto tuvera un gran, para entendernos o éxito, si o proxecto respondera ao que enunciara, o que enuncia. Obviamente, para Galicia non é un proxecto de futuro desde o meu punto de vista. Esa é a cuestión. Desde logo, o proxecto de Podemos non é un proxecto que teña como vocación o enraizamento na problemática deste país e a que aporte as solucións que eu, como nacionalista, creo que necesita este país e que pasan por lo que dixen antes, pola loita pola soberanía, tanto para podermos realmente preservar o que son os sinais de identidade deste país e deste povo, como para poder desenvolver económica e socialmente o país. Entón, creo que non son alternativa para Galicia. Por tanto, nese sentido, eu creo que hai que ser consciente disso, son unha forza política que, como tal e como proxecto, non vai a contribuir ao aumento nin da conciencia nacional deste país, nin ao aumento do que é un espírito de organización no sentido en que eu creo que se precisa neste momento. Por lo tanto, débese falar con clareza do que representa aquí este proxecto. A outra cuestión é o que salín dicindo onte, que salvo nos medios, é sobre a súa decisión, unha decisión concreta de non participar nas eleccións municipais e os argumentos que dan para non presentarse ás eleccións municipais. Os argumentos, desde o meu punto de vista, son tremendamente pobres, tremendamente negativos, e desde logo a mí indúceme a valorarlos como unha falta de respeto, no fondo, a base do seu discurso e a base da súa xente que están movendo e organizando nos círculos, porque o que dicen é non nos podemos presentar porque non nos fiamos da xente que está conformando Podemos hoxe nos círculos, non nos podemos fiar deles, non podemos, por tanto, responder do que logo esa xente que se presenta e sale representada nos concellos vai a facer no futuro, o cual, unha organización que dice que se construe por abaixo para representar a ciudadanía, para ser un instrumento da ciudadanía, o primeiro que dice é que desconfía desa ciudadanía que se lle aproxima e que intenta sentar as bases da organización e dice non vos ides presentar con o noso nome, a marca é nosa. Por lo tanto, eu creo que como un canto, por decirlo vulgarmente, unha cantada
é unha cantada con respecto que é o seu discurso de ser, digamos, unha organización da ciudadanía pensada desde abaixo arriba e non desde arriba abaixo. Entón, nese sentido, como é unha cantada, eu creo que hai que dicirlo. Decir eso e dicirlo con esos argumentos, eu creo que é unha falta de respeto á ciudadanía en xeral, pero sobre todo como lle chaman, aos que están formando parte dos seus círculos. E despois, claro, eu creo que hai outro problema importante aí tamén, e é que na medida en que pensan só en función do núcleo central de Madrid e das aspiracións do grupo central de Madrid para o xogo político xeral, claro, non queren, digamos, someterse ao test da proximidade, que é o que obriga as eleccións municipais e a xestión municipal. O primeiro test de proximidade é que esa organización política teña caras concretas nos sitios, de que a xente sepa en cada sitio quen é. Entón, claro, teñen medo a que esas caras concretas nos sitios non sexan tan, digamos, atractivas como o de un señor ou dous que circulan polos platós de televisión, que son vistos a distancia e presentados de forma amable. Entón, claro, unha organización política tamén hai que poñer caras concreta, a xente ten que poder vela e vela en proximidade cal é a súa acción política, cal é o seu pensamento, cal é o seu comportamento nas diferentes cousas que é o que nos pasa ademais a organización, non? E despois someterse a ensuciarse as mãos nas cousas concretas, ir aos concellos e facer política concreta para as necesidades concretas dos veciños. Eles queren chegar ás eleccións xerais sin mancharse as mans nos problemas concretos da xente. E mesmo sin que teñan que pronunciarse sobre si un determinado concello onde hai a posibilidade de facer unha maioría de esquerdas impura, pois se apoian esa maioría de esquerdas impura ou se deixan gobernar o Partido Popular. Esa é a cuestión. Entón, queren chegar ás eleccións xerais sin mácula. Bueno, eu creo que iso é xogar ao oportunismo máis absoluto. Eu creo que hai que estar a altura e a madura. E as eleccións municipais para un partido, para unha organización que se di que quere ser unha organización de base da ciudadanía, debían ser as ideales. Debían ser as ideales porque as eleccións municipais, os procesos municipais son os que precisamente, máis claramente, forzan a estar en conexión directa coa ciudadanía e que logo a ciudadanía está de forma máis directa vendo o que faz todos os días no Concello e podense chamar a atención pola rúa. Entón, para mí, como as razóns que dan para decir que non se deben presentar as municipais me parecen unha cantada e unha falta de respeto e unha, digamos, un timo, no fondo, a ese discurso, que eu creo que en parte é unha impostura, pero, claro, a impostura vela claramente cando ves estas cousas, non? Entón, eu creo que, como creo que a impostura, eu creo que hai que decirlo, e sobre todo porque non somos Podemos, por tanto, debemos tamén decir claramente o que vemos de erro nos demais. Noutras cousas, ou noutros aspectos, desde o BNG, non despreciamos o que o proceso de Podemos e que de algún xeito permite cristalizar, pero non que éramos conscientes antes de que aparecera Podemos. E é que neste momento temos necesidade de traballar de xeito diferente ca ciudadanía, ca xente. E iso vimoslo poñendo en marcha desde hai tempo no BNG. De feito, levamos un tempo intentando abrir a organización, levamos un tempo tamén mudando certas formas de funcionar e de relacionarse tamén de como facemos o traballo institucional, levamos intentando facer. E agora, en concreto, cara ás municipais, estamos ensanchando esa idea ou esa forma de funcionar que creemos que é necesaria, non para agora, sino para sempre, de facilitar digamos, a implicación das sociedades, sobre todo da sociedade próxima, para entendernos, porque a base social que se move ao redor
dunha alternativa nacionalista e de esquerdas, pois facilitar a conexión, facilitar o contacto, facilitar a participación e a relación directa. Entón, bueno, estamos con esta senda de asambleas abertas por todo o país, precisamente para tratar de empaparse e relacionarse máis intensamente co que é a ciudadanía. Eso estamos facendo e non é unha cuestión para facer unha asamblea, senón que vai ser algo que, sobre todo porque vemos que además está salindo ben, está servindo para que efectivamente a organización se revivifique pois vamos a facer seguramente de cara ao futuro tamén, que creo que é unha forma de funcionar nova. Que nese sentido, parece que a copia desto, non é que seña a copia do de Podemos, o que si é certo é que eles, como nós e como outros, deronse conta de que con esta crise e a crise política que hai, a sociedade pide outra cousa, pide outra forma de funcionar das organizacións políticas. Entón, nese sentido, nós estamos para acabar. Creo que coincido bastante contigo, tampouco a mí me representa na estructura non, pero creo que parte de unha base equivocada porque eu en ningún lado vin que a desconfianza cesa da xente, sino que eles desconfían do sistema, do propio sistema. En ningún momento desconfían dos seus. Bueno, non por escrito, ademais, hai declaracións, pero están por escrito, non dice que eles non poden facer algo que logo non podan garantizar que os seus representantes cumplan os compromisos assumidos. Son formas internas de unha organización que, bueno, a mí me parece nos formar grupo con alguna xente para criticar outro. A mí non me parecía un pouco eso. E nada máis. Bueno, hai un probleminha aquí, que o que lle toca estar aquí nunca se pode avanzar se estaba avanzado, pero quería facer dúas preguntas moi concretas a Xavier, pero probablemente como isto teña que ver máis co que eu pregunto, pero moi curtiño incluso. Moi breve, era en relación con lo de Podemos, con el fenómeno de Podemos, que creo que hai que reconocerle, entre outras cosas, que sí ha recogido un sentimiento social e ha fomentado algo que puso a los demás a pensar. Eso, por un lado. Por otro lado, me parece que tiene otra lectura, además de la que tú haces, tiene otra lectura el asunto, y es que, dime sinceramente, ¿tú crees que como organización están realmente maduros para presentarse a las elecciones? ¿No sería un acto de irresponsabilidad a presentarse a las municipales en este momento? Y tercero, ¿no tienen una utilidad social que a lo mejor los demás partidos debiéramos intentar aprovechar ese cauce para cosas comunes que tan urgentemente necesita mover esta sociedad? Porque con el acuerdo de libre comercio con los Estados Unidos y el tinglado que se está montando con la intervención en los países de la zona de Irak y Siria y todo esto, yo creo que ahí se requiere un debate muy importante, que nos miramos el ombligo, estamos pasando de cosas muy serias que nos ganan kilómetros cada segundo, y lo que habría que analizar a lo mejor es qué apoyos o qué canales o qué vías críticas son interesantes incluso para sembrar ahí cosas que nos puedan ser útiles a todos. Sí, vamos a ver, eu o que creo que nesa decisión e nos argumentos para esa decisión de Podemos, o importante é que efectivamente hai esa cuestión que acabo de comentar e hai a outra cuestión, de que efectivamente é obvio que non teñen unha organización madura, pero tampouco a teñen entón para ser alternativa de goberno a nivel de Estado, entende? Entón a cuestión, as cousas como son, é certo que iso o que reflicte é que efectivamente son unha construcción que neste momento está no aire e o resultado dunha
digamos, dunha mensaxe trasladada á sociedade a través dos medios de comunicación, fundamentalmente, ben trasladada, ben promocionada, e que, efectivamente, recolleu un sentir de cabreo de moita xente que decidiu que, como non eran partido, non tiñan historia, esos eran os que podían merecer o voto do cabreado, non? Porque os demais todos tiñan ou temos historia, non? Entón, estos xa os coñezo, xa sei quen son, estos non os quero votar. Pero estos, que non sei quen son, non que van ser, pero recollen o cabreo, aí va. Entón, a cuestión é que, efectivamente, son sin organización política, e o que hai un recoñecimento nas súas declaracións, unha cuestión importante, que sin organización política non se pode ofrecer á sociedade un proxecto político serio. E, en particular, as municipales son un test desa cuestión. Esa reflexión que les fan, eu, efectivamente, creo que debía facer moita outra xente neste país, porque, efectivamente, é unha declaración, entre comillas, de sinceridade da súa incapacidade para garantizar ou facer candidaturas adecuadamente con xente que responda ao perfil do proxecto e logo para que esa xente poda garantizar o cumprimento dos compromisos. Pero é que iso é o problema que ten calquer cousa que sexa magmática como son os círculos de Podemos, e ese é precisamente tamén un dos problemas que lle podo ver a ese outro tipo de candidaturas que alguna xente cree que son petentes, que son un ideal, pero que se construen sin organización detrás e, por tanto, sin ninguén que garanta a coherencia, porque logo se trae nos diferentes concellos, e sin un proxecto de conxunto, e sin unha capacidade tamén de imprimir criterios posteriormente. Claro, a cousa é ganar as eleccións con unha historia, con calquer discurso, e outra cousa é que logo 4 anos vas a estar tomando decisións todos os días nas institucións nas que estás representado. Entón, ou tes capacidade para garantizar iso, ou se non pode resultar un fiasco. Porque resulta que cada un dos electos baixo esa marca, como les din, a súa marca, a súa denominación, pois fai da súa capa un saio. Entón, ao final, é un desastre como proxecto e se queima. Entón, iso é esa reflexión que les fan. Eu creo que é unha reflexión que outra xente neste país debería facer tamén a hora de promover candidaturas que non teñen unha columna vertebral que garanta a súa coherencia polo país adiante e que garanta o cumprimento dos compromisos da ciudadanía ao longo de 4 anos. Bueno, a ver, que moi tarde, de todos os xeitos, sí que quería preguntar, facer dúas preguntas concretas a saber. Vamos a ver, hoxe dixeron que por outras cousas estábamos comendo con uns amigos e dicían para a economía non sirve nada, non pretendo falar da economía. Pero sí me chamou a atención que falases de creo que se chama, que é Dani Rodrik. Dani Rodrik, que me chamou a atención de que o citases no libro e falases de Dani Rodrik plantexa a cuestión do trigrema, non? É dicir, hai globalización, autodeterminación e democracia. As tres cousas non nas pode haber, temos que elixir dúas. Evidentemente, os que somos de esquerda, eliximos autodeterminación e democracia. Pero a autodeterminación é un concepto de democracia, un elemento fundamental da democracia. Por exemplo, e entonces, como quero acabar rápido. Primeira cuestión. O de Escocia e o de Cataluña non é máis unha cuestión de democracia que de nacionalismo. Segunda cuestión. A esquerda en Europa, sobre todo, ten un problema de descrédito por unha desconfianza con respecto dos valores democráticos e do funcionamento democrático. Está claro, non? A historia reciente está aí. A desconfianza con respecto ás organizacións políticas
tradicionais que evidentemente non se ponen en discusión a necesidade de organizacións políticas, sino que sí se pone en cuestión que hai estado descrédito absoluto das organizacións políticas, que non é por antipolítica. Quen critica as organizacións políticas non é por antipolítica, sino que é por ausencia de democracia desas organizacións. E a segunda cuestión que sí era pregunta concreta, non reflexión, sino pregunta, bueno, todas eran preguntas concretas. Pero a outra pregunta é si esa desafección, e isto entronca quando podemos investirnos, si esa desafección con respecto á política da esquerda, e especialmente en Galicia, porque estamos o nacionalismo galego sempre se conforma con mirar para fora. Cando está de moda o País Vasco, somos basquistas, cando está de moda a Cataluña, somos catalanistas, cando estamos de moda a Escocia, somos escocistas, somos absolutamente de todo, pero os nacionalistas galegos moi pouco, especialmente porque eso supón un esforzo moi grande de reflexión en unha sociedade que ten unha formación social propia, totalmente diferente. Bueno, este é un desvío, pero sobre ese desvío, a desafección respecto da política non será aínda maior se nunhas eleccións, por exemplo, municipais, algúns cuantos meses non somos capaces de construir desde a esquerda democrática alianzas o suficientemente fortes e consistentes como para plantexarlas en contra do poder hexemónico do PP e do PSOE. Tú acabas de criticar esas posibilidades e eu o que si me plantexo, bueno, eu entendo así, o que si me plantexo é que esa incapacidade, ao mellor que xenera, si é incapacidade, que eu de logo confío que non sea incapacidade, se que seamos capaces de facerlo. Isto está, a decisión de Podemos é absolutamente positivo para construir eso. E é un defecto a Podemos, pero é absolutamente positivo porque abre esa porta. E ese é un problema de capacidade de construir a democracia. É dicir, autodeterminación e democracia, eso é o que está detrás do caso de Escocia, do caso de Cataluña e tamén das posibilidades de construcción de novas alternativas organizativas. Esa é as duas políticas. Cabo non é demasiado extenso isto, está complicado, pero bueno. Sí, bueno, vamos a ver. Rápidamente, eu creo que efectivamente a formulación que moi clariña das contradicións entre globalización, soberanía e democracia. Eu creo que a formulación que fai Dani Rodríguez, eu creo que é moi clara. Eu, de feito, aquí creo que o mencionei, e hai un libro que sobre a crisis da Unión Europea neoliberal, unha alternativa soberanista e democrática, parte tamén enlaza con ese discurso, no sentido de que para aqueles que creemos que a globalización é unha ameaza e que se queremos preservar a democracia, o que temos é que precisamente construir e garantir a soberanía, só garantindo soberanía pode haber de verdade democracia, e, por tanto, políticas democráticas no sentido de políticas de esquerda, pois esa é a base da nosa aposta, do noso proxecto, non? Entón, que ocorre? Que o proxecto soberanista neste país ten que construirse sobre a base dun proxecto que confíe e que defenda a idea da soberanía do país. Como digo, en Escocia hai xente de esquerdas, ademais do Partido Nacionalista Escocés, pero o proxecto e o proceso soberanista en Escocia é conducido polo Partido Nacionalista Escocés. E en Cataluña hai xente en Iniciativa per Cataluña que é capaz de aceptar que se a cousa vai pola vía da independencia, eles non fan causa en contra disso, pero tampouco non fan nada a favor disso, porque a súa historia e as súas prioridades son outras.
Entón, eu o que creo é que neste país ten que haber claramente unha alternativa nacionalista e de esquerdas e que debe expresarse políticamente en todos os procesos electorales, en todos os momentos en que hai debate político. Temos que ser capaces de facer iso, porque senón, obviamente, decimos, hai pouca conciencia nacional, se non faz, ademais, discurso nacional, vinculando os problemas da alternativa nacional e soberanista que a solución dos problemas sociais, se non faz ese discurso, desaparece, non? Desaparece. Entón, a cuestión é que no BNG, polo que estamos, é por manter viva e manter o máis ampla posible, con toda a pluralidade que sexa necesario, un proxecto nacionalista de esquerdas e progresista, non? Con toda a pluralidade que a xente este disposta a asumir. O problema é que hai alguna xente que se define, se autodefine como nacionalista, pero que prefire apostar ou priorizar unha alianza con forzas que non son nacionalistas e que non están pola soberanía e que están noutro espacio e que ademais históricamente aquí eran e son irrelevantes, non? Por tanto, que se están abrindo as portas precisamente a unhas opcións políticas que desde o punto de vista ideolóxico non eran necesarias, porque ese espectro desde o punto de vista ideolóxico xa estaba presente aquí, pero ademais, por un lado, en clave soberanista. E, por lo tanto, esa é a cuestión. Nos, o BNG, fixo público de cara ás eleccións europeas, que mantén o Vigo agora, alianza con forzas nacionalistas de cara aos principais, eso estamos abertos a facer. A cuestión é que, como estamos dispostos a ir da man de Izquierda Unida e acompañar ese proxecto de Izquierda Unida. Esa é a cuestión. En todo o demais, o gallá fora posible, o gallá houbera interlocutores neste momento para facer iso. E ademais eu creo que é o que o país necesita e diría moi ben. Como non hai interlocutores, pois non nos hai. Entón, nós o que si vamos é a través dese proceso que estamos neste momento abrindo de asambleas abertas por todo o país, o que vamos a facer tratar de incorporar por la base a todas aquelas persoas que crean que o proxecto nacionalista e un proxecto dunha forza política como organización é necesario e que é necesario e que ao mellor se pode incorporar xente que non é que se autodeclare nacionalista. Nós sabemos que hai xente que pode ver ben a existencia de forzas que traballan en clave de país, que son forzas como BNG que representan un proxecto de transformación que merece a pena ser apoiado e que ao mellor eles non se autodefinen como nacionalistas. Con respecto a esa xente, nós temos o que sempre houbo, pero neste momento de forma clara, as portas abertas para colaborar, para integrarlos a traballar, etc. Ahora, unha cousa é incorporar persoas que poden valorar e queren contribuir a un proxecto como que poden representar unha opción nacionalista neste país sin ser eles mesmos nacionalistas, e outra cousa é, digamos, supeditar a tua estrategia e o teu discurso a unha forza estatal que ademais ven e participa para introducirse e competir polo espacio político e ideolóxico como unha forza española, ¿no? Entón, claro, sí que aí é onde están, digamos, a disyuntiva para nós neste momento. Unha solución é moi clara. A prioridade é reforzar o nacionalismo de esquerdas e, ademais, eso sí, tampouco creemos que vaya a ningún lado a dilución de organizacións en cousas magmáticas, porque ao final pasa isto que os de Podemos xa se deron conta de que pode ser un risco, e é que ao final, se non tes, se non faz candidaturas mínimamente coherentes, mínimamente respondendo de verdade a un programa e con un seguimento logo dunha organización do traballo político que fagan as institucións,
podes encontrar que ao cabo de 2 anos conseguiches X concelleiros en todo o país e o que tese unha representación que non responde ao proxecto político polo que foi elegida, cada un vai a súa bola e además ten dereito a súa bola porque foi elegido nunha candidatura que era unha cosa así moi informe e entón eu fago o que quero e ti fai o que queres. Entón, unha organización política, unha das virtudes que ten é que de algún xeito vela pola coherencia da acción política da súa representación institucional ao longo do mandato. Entón, bueno, pues, oye, e además tes unhas ideas e unhas liñas mestras que incluso sirven xa un pouco para orientar a acción política da xente todos os días sin ter que estar escoitando a corneta, non? Porque xa sabes, nos imos por aquí, temos esta... Pero se non tes eso, ao final encontraste como un fiasco que pode acabar un auténtico descrédito de eso que pretendías facer, en principio moi así, e como proxecto político un fracaso. Nese a nosa posición, respetamos, eu desde logo personalmente e o bloque tamén respeta lógicamente o que outros fagan e decidan facer, pero nós creemos que o mellor é apostar por unha candidatura, por unhas candidaturas, por un proxecto claramente nacionalista de esquerdas e articulado en base ao organización. Esa é a nosa idea. Bueno, pois, se non hai ninguna cuestión máis, agradecerle moitísimo a Xan o seu traballo e hasta aquí e a Xavier pois, as súas palabras que se chegaste hasta aquí e que cuidamos volver a telo. Xavier xa é a segunda vez que está